O Goberno local do Concello de Chantada aprobou no pasado pleno extraordinario dedicado aos orzamentos un suplemento de crédito por valor de €500.000 para a amortización de débeda. Isto é tamén unha cuantía voluntaria con remanente de tesorería para amortizar crédito, non? Entonces, en vez de amortizar o que é obligatorio, porque está, digamos que firmado hasta que vencen os créditos, neste caso concreto me parece que é un de Caixa Rural, porque o outro que é de pago a proveedores ten duración hasta o ano 22. Entonces o de Caixa Rural vai quedar prácticamente liquidado co que temos que amortizar este ano, e eses 500.000 que se lle incluyen voluntariamente, insisto, con cargo remanente de tesorería, vai quedar prácticamente, insisto, finiquitado. E, oye, na medida do posible, para o ano que ven, nos 2 anos vindeiros, probablemente lle podamos facer frente definitivo ao pago a proveedores e anticiparnos ao ano 2019 para liquidalo e non esperar ao 22. E a partir do 19, bueno, pois aí sería cando, sobre todo, podríamos estar pensando en rebaixar impostos, e o capítulo de investimentos pois sería bastante máis amplio, non? E ainda que hai que contar unha cousa, e tal e como está as leyes do Ministerio de Economía e Facenda, tampouco lle deixan aos concellos invertir o que queiran, ainda que teñas bon remanente, ainda que teñas liquidez no banco, que teñas aforros, por así decirlo, tampouco lle deixan invertir a cantidad que queiras, aunque é un pouco incongruente, desde o meu punto de vista, si estás saneado económicamente, tes liquidez, tes diñeiro, oye, que che deixen prestar os mellores servizos posibles. Calculan que con esta amortización a débeda ao rematar o ano estará en torno ao 40% e podería liquidarse, segundo o alcalde, nun horizonte de 2 anos se na vindeira anualidade se duplica a cantidade amortizada este ano. Sen embargo, para os grupos da oposición, PSOE e por Chantada, o Goberno de INTA debería priorizar outros aspectos e votaron en contra desta amortización. Agardamos coñecer en detalle a postura dos populares con quen xa nos puxemos en contacto. O Grupo Socialista non está en contra de amortizar a débeda, entendemos que é algo que temos que hai pendente de pago e que hai que solucionar. O que sí entendemos é que a situación que nos leva a un endebedamento que afortunadamente, e iso sí que hai que recoñecelo, pois disminuiu, pois non nos fai poder refrendar a política económica deste grupo de goberno. É dicir, a unha situación desa elevadísima débeda na que estábamos non se chega porque sí, e penso eu que algunha responsabilidade terá quen foi alcalde en Chantada máis que a ninguén outro, durante máis tempo que ninguén outro. Por que 500.000 e non outra cantidade? É unha pregunta. E tamén, a pesares da boa nova que supón o remanente de tesourería, pois nós somos conscientes de que dentro dese remanente existe unha partida que aínda ten que ser destinada a un recoñecemento moi antigo, que nos creou moitos problemas neste Concello, que era por arranxos de camiños de 600.000 euros, e que se nós votáramos a favor este suplemento de crédito, estaríamos dando unha aprobación a toda a política económica que ven desenrolando o grupo de goberno dende hai anos. O suplemento de crédito de 500.000 euros, que se suma aos 500 e pico mil, case 600.000 euros que xa van no orzamento, isto tudo é para pagar a deuda. Ou seja, en 2017 imos pagar máis de 1 millón de euros de deuda, igual que pasou en 2015. 2016 pagouse sobre 400 e pico mil. Nós fixemos as contas, máis ou menos desde que estamos no Concello, levamos sobre 3 millóns e pico de euros pagados no capítulo, ou seja, que teñen destino aos bancos, e as contas son as seguintes: de cada 3 euros que pagamos de deuda, un sirve para baixar a deuda que temos e 2 que dan de beneficios para o banco. Isto tamén temos que ter en consciencia cando se fala de pagos, amortizacións de débeda, etc. non? Entón, nós o que dicíamos neste punto era o seguinte: Chantada neste momento está a 3 millóns e pico de euros de débeda. Vai acabar o ano por baixo, por primeira vez en moito tempo, dos 300 euros por habitante de deuda pública. Entón, é un volumen de débeda que nós consideramos, dados os recursos actuais do Concello a tal, aceptable. Entón, o que non consideramos aceptable é que, tendo a mitad dos camiños en estado penoso,
tendo outro tipo de necesidades da economía local, de promoción turística, de fomento do emprego, porque outra cousa tamén, en 2016 quedaron 100.000 euros do capítulo de fomento do emprego sin executar tamén, 200.000 do capítulo de inversións. Entón, en vez de ao mellor deixar 900 e pico mil euros do orzamento de 2016 sin executar como quedaron, para que despois ter que destinar 500.000 ao pago de deuda pública porque te obliga a lei, pois ao mellor era mellor facer un orzamento con rigor, executar o orzamento nunha porcentaxe maior e darlle unha serie de servicios á xente que non lle estás dando